Os estos premios á excelencia turística e gastronómica rendían homenaxe ao compromiso e á creatividade dos profesionais da provincia que recibían as súas distincións de mans do presidente da Deputación e da deputada de Turismo na gala celebrada no Día Mundial do Turismo. Cada proxecto que hoxe recoñecemos fala da xente que cree, como digo, na súa terra, que entende o turismo como unha ferramenta para xerar riqueza, para dinamizar o rural, para cuidar o noso patrimonio e para proxectar a nosa identidade tamén cara ao mundo. Nesta edición dos premios organizados pola Deputación e o Consello Provincial de Turismo, na categoría Lugo cambia o turismo lucense, o xurado nomeou o programa Descubrir Quiroga, a festa da queima das fachas de Taboada e a foliada da Fonsagrada. Coñecer a fondo a riqueza de Quiroga e o afán do programa premiado. Zonas como la nuestra de la Ribera Sacra estaban olvidadas. Y hay que hacer estos guiños, y muy importante, dar las gracias a la Diputación, por supuesto, porque la primero que tienen que ser responsables de saber que el turismo es necesario en lo rural, sostenibilidad, son los concellos. Como símbolo da nosa memoria colectiva foi recoñecida a Festa da Queima das Fachas de Taboada que organiza a Asociación Cultural As Fachas de Castelo. Eu quixera agradecer de xeito moi vehemente o traballo tan brutal que leva feito a Asociación Cultural As Fachas ao longo de todos estes anos para preservar esta tradición, esta costume que nos une a todos os taboadenses e a todos os visitantes cada noite do 7 de setembro. Non? A ele sumouse a foliada da Fonsagrada. O noso maior agradecemento, hoxe e sempre, vai para aqueles que foron os mellores transmisores da nosa cultura. Para os nosos avós e as avoas, os que están e os que xa non están. Nunha época na que a represión era habitual, responderon con música. Para quenes, perante o medo, se defenderon ao son dunha gaita. Para aqueles que, fronte ao odio ao noso idioma, criaron os seus fillos en galego. E para quen, diante dos fusiles e das amenazas, loitaron con muiñeiras, xotas, panderetas e cantigas. O premio é para comer Lugo a gastronomía lucense recibírono a Feira do Queixo do Cebreiro e a Feira de Degustación da Tenreira de Láncara. A Feira do Queixo pois é unha promoción importantísima da montaña do Cebreiro. Isto é facer polo rural. A Diputación, con estes temas, pois fai polo rural. A terneira galega é falar de Láncara, non entendemos o noso concello sin este produto, sin este animal que nos definiu durante séculos e que nos define como pobo e como concello. Na categoría Turismo Sostible recoñeceuse a iniciativa Camiño cara á Sostibilidade Turística da Mariña Lucense. Estamos impulsando moitas accións que nos están permitindo desestacionalizar o turismo, porque a Mariña é moito máis que sol e praia. De feito, estamos intentando tamén poñer en valor os concellos que son máis rurais, que son máis de interior, e creo que o estamos conseguindo. Mentres, o Hotel Mogai recibía un accesit na mesma modalidade. Gostaríame compartir os retos que temos por diante. Un deles é ser o primeiro ecohotel da Ribeira Sacra, non? Como en edicións anteriores, o diploma acreditativo do recoñecemento do Consello Provincial de Turismo veu acompañado dunha peza de cerámica de Gundibós.